En segundo lugar, hoxe tamén aprobamos o primeiro plan de sendas de Galicia, que prevé a construcción de sendas peatonais de 170 km de itinerarios peonís e ciclistas seguros e integrados na paisaxe. Nesta primeira fase, nunha primeira fase, executaremos 55 sendas que discorren por máis de 75 km en sete comarcas: Bergantiños, Santiago, Salnés, A Coruña, Ferrol, Aterrachá e Vigo. Van a contar cun investimento de 26 millóns de euros. E estamos a traballar na segunda fase do plan de sendas que se estenderá ás comarcas de Lugo, Ourense, Pontevedra e Omorraza.